Xa estades a ver a ringleira de persoas que hai na cola de información porque o acceso aos andenes está pechado e a circulación de trens en toda Galicia permanece pechada por falta de tensión á altura de Sanabria, segundo as últimas declaracións do ministro de Transporte. Foron alrededor de 20 as persoas que pasaron a noite nesta estación de Compostela e agora as que están a ter máis problemas das que podemos falar por aquí son peregrinos que tentan volver a casa ou tamén turistas os que a apagada pillou en Santiago. Algúns conseguiron in extremis unha habitación do hotel, outros buscan alternativa nos autobuses que nos din que están absolutamente todas as prazas xa reservadas e moitos piden que lles devolvan os cartos duns billetes que obviamente non saben cando van poder utilizar e a pregunta maior é cando van poder voltar a casa e como van poder chegar a casa. Moitos tamén están buscando coches de alugueiro e buscándose a forma de poder regresar a casa.